Que tal, saúdos? Arranca a precampaña do PP na cidade de Pontevedra de cara ás municipais do ano que ven. A cultura centrou o primeiro paquete de propostas lanzadas hoxe polo candidato Rafa Domínguez. En cuestión de segundos vemos máis detalles. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. O presidente do PP de Pontevedra comezou hoxe a presentar a súa campaña en positivo. Rafa Domínguez elixiu a cultura como o primeiro tema a tratar. O Popular propón a creación dun clúster cultural como un dos motores económicos para a cidade do Lérez. Ademais, tamén suxire a creación dun espazo cultural municipal baixo o nome de Alexandre Bóveda. O presidente do PP en Pontevedra presentou a súa campaña en positivo, unha campaña que inicia centrándose no sector cultural da cidade. Pensamos que fan falta novas ideas, novos proxectos e novas ilusións e que despois de 20 anos o BNG demostrou que sigue vivindo dos primeiros anos. Non vemos propostas nin proxectos novos que nos podan ilusionar. O primeiro deste proxecto de Pontevedra en positivo ten que ver co sector cultural. Pontevedra ten un potencial enorme e se podemos destacar algún deses potenciais é o sector cultural. Rafa Domínguez cree imprescindible a necesidade de potenciar a cultura como un dos motores económicos para Pontevedra. Desde o Partido Popular entendemos que debemos potenciar a cultura, non só como un acto fundamental de enriquecemento persoal. Entendemos que a cultura pode e debe ser un elemento catalizador de creación de riqueza. E entenden que para isto xa posible e necesario crear un clúster cultural na Boa Vila. E entendemos que para que isto suceda e que para que Pontevedra se sitúe no máximo nivel cultural é fundamental a creación dun clúster cultural. Un clúster cultural na que estesan todos os actores involucrados. A universidade, os artistas, os consumidores, a industria, as empresas, os patrocinadores. E entendemos que o Concello debe ser quen lidere este proceso de clúster cultural. Dende as filas populares propoñen tamén a creación da Casa Cultural Municipal Alexandre Bóveda, un espazo que acollería a todos os sectores involucrados neste eido e que estaría situado no antigo edificio de Facenda da cidade. O alcalde da cidade fai un balance espectacular do que ata agora nos deixaron as festas da peregrina na cidade. Lores considera que a xente está participando masivamente en todas as actividades e que o tempo acompaña durante estes días de troula. O alcalde de Pontevedra foi preguntado nesta xornada polas declaracións sobre o botellón que realizaron dende as filas populares. Para Lores, o PP está con estas declaracións e os seus actos anclado no pasado e non quere volver ao presente nin pensar no futuro. A ver, o Partido Popular fala do mismo sempre e aparte é o pasado, non? É o pasado, o Partido Popular é o pasado. Por lo tanto, eu fagolle, bueno, pois obviamente o caso que teño que facerlle, pero máis ben pouco, non? Porque non está representando o futuro desta cidade nin deste país, non? En relación á valoración das festas en Pontevedra, Lores fai un balance máis que positivo destes días de celebración. Pro rexedor, a cidadanía está respondendo dun xeito positivo e exemplar ante todas as actividades, algo que se nota na rúa e no ambiente que durante estes días se respira en Pontevedra. Non sei, eu non teño palabras, son espectaculares, non? Eu todo o mundo que falo, ou que cando estou en Pontevedra, pois está todo de bote en bote, moitísima xente, os concertos espectaculares e o importante, o tempo acompáñanos moito e o importante é que a xente disfrute, non? As festas son para disfrutar e ao mesmo tempo para a cidade son unha forma de actividade económica importantísima, non? E este ano, desde logo, todo o verán está sendo espectacular, pero especialmente as festas da peregrina, non? E aínda queda moito por diante. Mañá, Batalla de Flores e concerto do Uxía Lambona e a banda Molona. O sábado, concerto de Sidecars e o domingo, Mocedades e fogos fin de festa. Estas son soamente algunhas das actividades, pero ata o 19 de agosto Pontevedra dará que facer e moito de que falar nos vindeiros días. A Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo ven de dar a coñecer unha campaña de promoción dos seus viños baixo o lema "Que hai nesta botella", unha campaña que ten como fin potenciar e dar a coñecer todos os caldos cultivados por debaixo dos 300 metros de altitude nos concellos de Bueu, Cangas, Marín, Moaña, Poio, Pontevedra, Redondela e tamén Vilaboa.
Que hai nesa botella? Ese é o nome que recibe a campaña da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo, que esta mañá se presentou na Casa da Luz de Pontevedra. Por lo tanto, queremos, con esta campaña, facer unha chamada de atención para que todas as persoas, viticultores ou xente que teña viñedo, pues se poñan en contacto e intentemos poñer en valor o territorio a través desta posta en valor tamén da ISP Ribeira do Morrazo. Segundo o vicepresidente da Asociación de Sumilleres de Galicia, a ISP Ribeiras do Morrazo é unha volta de torca na agricultura galega. Ribeira do Morrazo, como se sitúa neste mapa vitícola galego? Pois para min esquecendo por que non estuvo inserido nunhas DOs ou non, para min nace como a última volta de torca da viticultura galega, a viticultura máis atlántica, con carácter, con identidade, con fundamento, con moita personalidade, que é o que actualmente demanda o mundo do viño: personalidade, autenticidade e carácter. Unha campaña que ten como fin reforzar a ISP e dinamizar o mundo da viticultura. A campaña que hai nesta botella pretende reforzar, polo tanto, socialmente a ISP. E en un doble sentido, con unha doble finalidade. Por unha banda, para dinamizar a viticultura e os viticultores do territorio, e por outra, para posicionar os viños da ISP de cara ao mercado. Unha campaña en unha ISP que ten tamén como obxectivo promover o sector dos produtores do agro en Galicia. Para nós o que hai que facer é promocionar o que son as virtudes e as fortalezas que ten cada un dos territorios. E, polo tanto, a través deste tipo de iniciativas, pois fomentar que se xenere o que se loite contra o abandono, que se promovan os sectores productivos do agro galego e que se xenere riqueza para todos os sectores de aquí do propio territorio. Os viños da ISP Ribeiras do Morrazo proceden exclusivamente dos viñedos da zona de produción e elaboración constituída polos terreos aptos para a produción de uva por debaixo dos 300 metros de altitude dos concellos de Bueu, Cangas, Marín, Moaña, Poio, Pontevedra, Redondela e Vilaboa, e deben de estar inscritos no rexistro vitícola. A profesionalización do sector é fundamental para a extensión da marca de calidade, polo que se traballa na información e na formación dos viticultores. Combarro acollerá do 22 ao 26 de agosto a celebración da Festa do Mar, unha cita que neste 2018 cumpre a súa maioría de idade e que se centra en tres eixos fundamentais: o encontro de embarcacións tradicionais, a gastronomía e a música que chega grazas ao Armadiña Rock. Un ano máis, esa van 18, Combarro celebrará a súa Festa do Mar dende o 22 ata o 28 de agosto cun sinfín de actividades. O programa, como dixen antes, o programa da Festa do Mar son tres eixos fundamentales: os encontros de embarcacións tradicionais, que é o alma mater da festa, a gastronomía e os concertos que se van a celebrar na Praza de Chousa, ademais das actuacións musicais que haberá para longo de todo o Combarro e tamén dentro da Pipa Carpa coa canción mariñeira. Unha festa que neste 2018 se investirá un total de 170.000 euros e que celebrará os seus días grandes na fin de semana. En canto ao programa, pois nós, como sempre, isto comeza o viernes pola tarde con unha arribada de barcos, un día así bastante máis tranquilo, tal e cual, pero o día fuerte ven sendo o sábado, neste caso que é o sábado 25, non é? Sí, o sábado 25, donde temos dúas regatas, como facemos sempre, unha de remos e unha de vela, todo en plan tradicional, e donde non é unha regata por clases, é unha regata, dai o nombre da Pamplina, porque intentamos facer que sexa algo pintoresco, non? Todo tipo de barco tradicional que se preste, dá igual a categoría, dá igual a medida, a forma, ou que sexa, ten cabida nesta regata para facer o pintoresco. Unha cita onde a música estará moi presente coa Armadiña Rock, con actividades e concertos para todas as idades e todos os gustos. Facemos actividades de todo tipo, para todo tipo de públicos, inda que no cartel do Festival Pon que arrancamos o venres. Xa o propio mércores é a primeira actividade que lanzamos, estes son os 10 anos do Festival Armadiña Rock, e inauguramos unha exposición dos 10 anos da Armadiña Rock, que creemos que, bueno, pues vai ser un momento un pouco especial para todos,
moitos despois de 10 anos de estar aí, pois tamén incluso solo mirar os teus carteles aí postos, pois é un momento máis especial e máis emocionante. Dende o Concello din que unha vez máis insistirán para que este evento sexa declarado Festa de Interese Turístico Galego. Este ano estamos preparando o dossier para poder enviar a Xunta de Galicia que sea declarada por fin, como se merece a Festa do Mar, Festa de Interese Turístico Galego, e esperamos poder celebralo. Así que xa o saben, do 22 ao 26 de agosto poderán desfrutar dunha nova edición da Festa do Mar, un espazo onde poderán desfrutar de moitas actividades e da mellor gastronomía das Rías Baixas. A Asociación Animalista Libera e a Fundación Franz Weber denuncian a presenza duns elementos con apariencia tóxica na horta do Cura na rúa Don Filiberto. Actualmente estanse a desenvolver obras e na zona vive unha colonia de gatos controlada. Os colectivos lembran que estas accións están tipificadas como delicto no Código Penal, con penas de ata 2 anos de cadea. A Lei de Benestar Animal de Galicia contempla sancións de ata 30.000 euros. O subsector de tráfico da Garda Civil de Pontevedra detectou durante o mes de xullo a 376 condutores que circulaban polas rúas da provincia dando positivo en consumo de alcohol e 265 en drogas. Segundo datos do Corpo, durante o pasado mes realizaronse un total de 21.777 probas de alcohol e drogas na rede viaria da provincia. As festas da Peregrina están colgando cartel de completo nas súas citas musicais. Na pasada noite foi Bumburi e a súa banda o encargado de ateicar a Praza de España, unha cita onde ofreceu o seu mellor directo coa súa xira Los Santos Inocentes. No concerto soaron temas do seu último disco e cancións históricas como Héroe de Leyenda ou Maldito Duende. Lembren que poderán continuar desfrutando das festas da Peregrina ata este domingo. Nos volvemos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade. Deus. Muchas gracias.